Eu chamo-me José Río, son o cura de Penamaior desde fai 12 meses. Unha vez que collín que tuve que asumir a responsabilidade de levar esta iglesia, unha das cousas que máis me gustou da súa historia foi saber que Hermann Kuning, un monxe alemán que fixo o Camiño de Santiago, pois moi probablemente recalaría aquí neste mosteiro, porque na súa época, no siglo XII, toda esta xente que viaxaba o que intentaba era, sobre todo, pernoctar en sitios de confianza. Saber que este mosteiro estaba aquí, pois é un punto nuclear no que creemos que recalou Hermann Kuning. Ademais, así parecen atestigualo referencias que quedaron documentadas da produción de cereal que tiña nas fincas este mosteiro, que era moi superior á necesidade que necesitaban os monxes que vivían aquí. Este mosteiro sempre foi un mosteiro pequeno. Créese que na época na que máis monxes habría aquí, pois serían 10 ou por aí. Os monxes neste mosteiro e en calquera outro, pois a súa vida era unha vida de oración, de traballo nas terras do mosteiro e tamén de estudio. Hoxe o mellor resultanos increíble porque damos por suposto de que toda a información é accesible, pero na Idade Media se conservou os escritos que viñan dos clásicos. Foi gracias aos mosteiros que se dedicaron a hilos recopiando según se iban deteriorando, para posibilitar que chegara a seguinte generación. Como curiosidade da labor dos mosteiros por Europa, en moitos casos contribuíron á extensión de certos cultivos que necesitaban para a liturgia, entre eles a vid. De feito, dentro do mundo vinícola hai monxes que destacaron por innovacións. Periñón, que é un monxe francés que aportou ese licor tan demandado e tan ben pagado. A xente solo lle dicir que era a gran industria da zona, ali onde se implantaba un mosteiro, porque este centro necesitaba carpinteiros, necesitaba viño, necesitaba papel, era tamén lugar de difusión do conocemento. Podemos pensar que simplemente estaba enfocado a difundir o coñecemento religioso, a fe católica, pero é que asociada á difusión desa fe iba o aprender a leer e a escribir, nalgúns casos, claro, porque transmitir a fe exige nesa persona que vai a recibir certa formación para asumila, e incluso en ocasións aprender a ler o máis mínimo ou aprender a escribir. De feito, historiadores revisionistas da Edad Media están pensando que ao mellor non había tanta proporción de analfabetos como se creou nunha época. Ao mellor, o máis probable é que en moitas familias humildes, al menos unha persona sabía ler. Ese agricultor da Edad Media que levaba produtos aos mercados tiña que defenderse, e é moi probable que estes revisionistas da Edad Media dicen que é moi probable que dentro das familias houbera sempre algunha persona que soupera ler ou soupera contar, porque senón é imposible defenderse, aínda que sea un mercado sencillo. E estes lugares non só eran un lugar de oración, de estudio, de meditación, senón un lugar de difusión de cultura e de sanidade, porque donde hai un grupo de personas vivindo en comunidade, tamén fai falta alguén que teña certos conocimientos de medicina. De feito, aquí cerca do mosteiro hai unha finca que lle chaman a farmacia. A medicina antes non era como entendemos hoxe, pero había certas plantas que les conocían, que hoxe ao mellor, por falta de uso, hemos perdido conocimiento, que utilizaban para as súas cousas. E o mismo mosteiro se preocupaba de ir guardando ese conocimiento dunha forma sencilla, na medida en que iban
prestando ese servicio aos veciños e xente que se acercaba, pois ilo difundindo. Pois no siglo XVIII, ca desamortización, foi a última vez que hubo monxes aquí. De todos modos, desde o siglo XV, a comunidade foi pequena. Esta ruta dos mosteiros, quizás o punto nuclear, quizás o acento hai que poñelo en que é moito máis inmersiva que ir visitar un gran centro como Escorial ou Santiago, porque no fondo estás acercando moito máis non só ao edificio monacal, senón tamén a todo ese entorno que invitou a esos monxes a vivir aquí. Aquí, para chegar a Penamaior, pois hai que pasar por Carballeiras, Soutos, e o pueblo máis cercano pois está a 3 kilómetros. Aquí, como elemento diferenciador do románico de outros sitios, aquí nesta iglesia parroquial de Penamaior venérase un trociño da Vera Cruz. Non o temos aquí, témolo guardado. Esperamos facer unhas pequenas obras aquí na iglesia para que non só sea venerada en maio cando se celebra a festa, senón durante todo o ano polos turistas. Na que non está oficialmente reconocida esta ruta para chegar a Santiago, é indudable de que pasaban por aquí, porque por aquí iba a vía 19 a Lugo. Por donde han de ir os peregrinos e non por donde están feitos as grandes pistas de comunicación. De feito, por donde foi Hermann Kuning a Santiago era polo lugar máis probable que iban os peregrinos na súa época. Porque o clima se fixo máis benigno, porque ao mellor tamén se foron abrindo outras rutas seguras para circular hacia Santiago de Compostela, esta ruta foise abandonando, pero quizás é das primigenias. A ver, esta iglesia podese visitar, eu encantado de acompañarlos durante a visita, encantado de oficiar misas se a piden, ou encantado de abrir a iglesia se ve un grupo organizado con sacerdote e lles apetece celebrar neste lugar tan místico, donde houbo históricamente predilección pola oración, o silencio e o estudio. Tanto esta iglesia monacal como outras situadas en sitios tan entrañables como este, polo silencio, pola naturaleza, acércanos a esa realidad que quizás a sociedade foi perdendo de coller, pensar de onde vimos, a onde vamos, cal é o meu propósito. Esas preguntas era necesario respondelas antes, é necesario respondelas hoxe, e no futuro será tamén necesario respondelas, porque son preguntas que, contestándoas, cimentamos a nosa vida.